Punto sétimo, moción de Betanzos Novo sobre medidas de emerxencia no Parque do Pasatempo. Voceiro de Betanzos Novo ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, esta foi unha das primeiras mocións que presentamos cando chegamos a esta corporación, van 4 anos casi. Foron despois numerosas as mocións aprobadas por iniciativa de dos distintos grupos políticos da oposición, casi todas aprobadas por unanimidade. Houbo anuncios favorables á restauración do pasatempo, tanto da Xunta de Galicia como da Diputación Provincial como do Concello, pero a realidade é que o balance despois de 4 anos, de pasados 4 anos de legislatura, pois é que o estado do Parque Histórico do Pasatempo é pior hoxe que naquel momento, que no inicio da legislatura. Seguimos aínda 4 anos despois, sen a declaración de ben de interese cultural. Recordamos que o procedimento para a declaración de ben de interese cultural foi iniciado no ano 81, 1981, pasaron máis de 30 anos e seguimos en tramitación. Seguimos co proxecto de restauración en elaboración. Recordamos que nos orzamentos de 2016, precisamente a instancia de Betanzos Novos, incluiu unha partida destinada a elaborar ese proxecto e aínda hoxe está en redacción, en fase de redacción. O pasatempo, en realidade, está moito máis deteriorado, se produciron, como coñecemos, como somos ben coñecedores todos, varios derrumbes, sobre todo no estanque da zona máis baixa, se produciron actos vandálicos, o deterioro continuou. Seguimos en ese convenio de colaboración que necesitamos para financiar as obras de restauración. En a actualidade mesmo o Parque do Pasatempo permanece pechado desde algúns meses, estaba aberto, recordémolo, no ano 2015. É por iso que, ainda que somos conscientes de que cabe xa esta legislatura, pois hai que adotar, non pode esperar 2 meses máis o Parque do Pasatempo. E por iso propoñemos a este pleno da corporación, en primeiro lugar, instar a alcaldesa a adotar con carácter inmediato e urxente todas as medidas necesarias para salvaguardar o Parque Histórico do Pasatempo, a súa integridade e os seus valores, dando cumprimento aos mandatos do Pleno Municipal e aos deberes establecidos nos artigos 3.2 e 32 da Lei de Patrimonio Cultural de Galiza. En segundo lugar, instar a Xunta de Galicia a adotar, con carácter inmediato e urxente tamén, as medidas necesarias de protección, de vigilancia e seguridade do Parque Histórico do Pasatempo en colaboración co Concello de Betanzos, dando cumprimento ao disposto no artigo 33 da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia. En terceiro e último lugar, encomendar á alcaldesa as xestións que resulten necesarias para levar a bo fin os acordos anteriores. Mais nada. Voceiro de Betanzos en Común. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, como todas e cada unha das veces que trouxemos ou trouxeron temas do pasatempo aquí para evitar o seu deterioro e para amañalo, vamos a votar favorablemente, nada máis. Voceiro nacionalista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nos entendemos que o patrimonio é o proxecto estratégico de futuro que ten unha cidade como a nosa, como Betanzos, e nese sentido, pois, obviamente, vemos con incomodidade e con disgusto pois o que pasou nestes 4 anos, que basicamente se resume na frase de que non se tomou ninguna decisión de calado sobre o futuro do parque, e, bueno, esta moción é unha prova de tantas que se poden apoñer en riba da mesa para defender esta afirmación, e vemos, obviamente, con preocupación, pois que, efectivamente, unha vez que hai feridas abertas en carne viva, por dicilo cunha metáfora, pois as infeccións entran moito máis rápido nun corpo enfermo, non? Como ten o Parque do Pasatempo actualmente. E neste sentido, pois, obviamente, o médico de cabeceira deste paciente, este goberno municipal, pois non adoptou medidas para paliar, nin requiriu actuación do especialista, nin aplicou paliativos mínimos, senón que parece que incluso algunha das medidas desacertadas que adoptou mesmo poden ter contribuído, a dicir dos entendidos, en afondar algunhas destas patoloxías, non? E a, bueno, provocar maiores desperfectos.
por ser suave, resumir 4 anos nun parágrafo, non? Entón, obviamente pasou o que pasou, porque eso que nos dicimos, que nos entendemos que o patrimonio histórico e cultural é o proxecto de futuro dunha cidade como Betanzos, pois obviamente os feitos cantan, non é algo que asuma o goberno municipal, senón non teríamos así o pasatempo, non? Senón non teríamos 2 orzamentos municipais sen ningunha partida de inversión máis grande ou máis pequena, podemos debatir de milleiros de euros ou de centos, ningunha partida de inversión en definitiva para actuar no pasatempo e, bueno, aínda hai unhas semanas volvían a anunciarnos nese mantra que veñen repetindo desde hai 2 anos e pico, que en breve se licitará o proxecto para actuar. Total, que pasamos 4 anos de anuncios, de derrumbes, e o parque está, pois como está, leva, eu penso que xa andar nos 200 días pechado, privamos a todas as veciñas, privamos a todas as persoas que se chegan a Betanzos de ver pois unha parte do patrimonio histórico-cultural da nosa cidade, se cadra das máis singulares e por descontado única no país, unhas obras paradas ou que van a trancas e barrancas ou que non se acaba de saber moi ben se queran que consisten, según din os propios expertos que ten a Asociación de Amigos do Pasatempo de Man, e, bueno, pois estamos así. Entón, obviamente, remoer no pasado non amaña xa nada, xa perdimos estes 4 anos, compre mirar o futuro, compre aprender dos erros. Obviamente todo isto pois foi un erro monumental e a ver que custo de oportunidade lle ten para Betanzos ter desatendido o goberno local o pasatempo estes últimos 4 anos, mas obviamente nós entendemos que, bueno, eso xa pasou, dicía outro, pasou o que pasou, non? E hai que mirar cara ao futuro, e ou se asume que o patrimonio é o que ten Betanzos, o que fai singular Betanzos, o que fai distinto Betanzos, o que pon en definitiva Betanzos no mapa, ou se renuncia a todo iso e pois non sei sinceramente que modelo de desenvolvemento se busca para esta cidade, porque no fondo este debate de como está o pasatempo e de por que está así o pasatempo é o debate do modelo de cidade, é a contraposición dos modelos de cidade que ten o PSOE gobernante durante 40 anos, para ben e para mal, configurador da realidade que ten esta cidade a día de hoxe a todos os efectos, e outros modelos de cidade. Ese é o debate, no fondo, de por que o pasatempo está como está, non? Entón, ou se asume que somos patrimonio histórico-cultural de todo o país, ou non sei que vai ser desta cidade. Entón, en definitiva, e volvendo aos acordos logo desta digresión, pois obviamente, eu creo que é puro sentido común, nos traíamos unha moción parecida aí un par de meses, creo que foi, pero que é puro sentido común e habrá que non que haxa que dar este debate porque non se este a facer o que hai que facer para conservar este pasatempo. Iso sí, tamén, eu no postos a pedirlle a Xunta, tamén pediríalle, non vai ni sequera a título de emenda, pero hai que deixalo caer tamén, como patrimonio singular de todas as galegas que é, e tendo presente os acordos por unanimidade acordados no Parlamento de Galiza, que a Xunta tamén poña a súa parte de financiamento para actuar no pasatempo, non só para vixiar e garantir a seguridade no parque, senón para financiar a recuperación do pasatempo que o goberno do señor Feijóo sigue poñéndose de canto en esta cuestión. E polo de agora máis nada. Voceiro popular, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Bien, como bien dice la moción, este es un tema que se debatió en numerosas ocasiones a lo largo de este mandato. Y bueno, es obvio que pocos pasos se han dado hacia adelante para la recuperación de esta joya que tenemos en Betanzos. Nuestro sentido de voto obviamente va a ser favorable. No sé si lo que acaba de proponer el portavoz del BNG era un acuerdo a mayores. Por nosotros, desde luego, tampoco no hay ningún problema, lo votamos favorablemente, porque evidentemente también se tiene hablado que una vez que se dan los pasos, que en muchas ocasiones se manifestaron aquí, se buscarían líneas de financiación, con lo cual, de una manera o de otra, nuestro sentido, y como el resto de las veces que se debatió este tema, va a ser favorable. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Ben, como asunto recurrente no pleno o tema do pasatempo, creo que por motivacións alleas ao propio pasatempo, que pasa que é un asunto xugoso para facer campaña. Primeiro, que se considere que unha asociación ou que os medios de comunicación son os valedores de
velar polo pasatempo e que en base a isto e a esta información se considere suficiente para seguir debatindo con algo que debatimos recientemente e que xa se manifestou en que procesos estaba isto e que se tomen medidas urxentes. As medidas nin son urxentes nin deixan de ser urxentes, porque teñen que ter proxectos redactados por técnicos cualificados e ao mesmo tempo ter as autorizacións de patrimonio. Entón, como xa todos os voceiros repiten os mesmos argumentos de cada vez, pois, este voceiro e este goberno tamén repetirá os mesmos argumentos de cada vez. Primeiro, aquí non pode haber urxencias. Pode haber urxencias no tratamento das fases, pero non urxencia en proceder a executar obras porque non existe o término urxencia en este asunto. E como xa se dixo máis veces, e repetiremoslo hoxe tamén, precisamente como este goberno ten conciencia do patrimonio e ten conciencia do importante que é o pasatempo, ocupouse en buscar un financiamento por parte, en este caso, da Diputación e financiamento tamén no Concello, pero que para poñelo en valor e para podelo executar necesítanse a redacción dos proxectos correspondentes. As fases están sendo controladas por patrimonio da Xunta de Galicia, non é unha cousa aleatoria do Concello de Betanzos, nin actuamos como nos apetece en cada momento, nin con os medios que a nos parece. Estánse facendo a redacción do proxecto de rehabilitación da primeira parte do pasatempo, que é o estanque e o templete central, e para chegar a estas conclusións houve que facer probas con equipos de medición, analíticas dos lodos no Centro de Investigacións Agrarias de Abegondo, analíticas nos murais que están facendo na Universidade de Vigo, e en canto teñan todas estas probas seránnos entregado o proxecto que creemos que vai ser en pouco tempo, probablemente nunha semana ou en 2 semanas, teñamos o proxecto que logo terá que ser remitido a patrimonio e sacar a contratación. Por tanto, os plazos de 2 meses, nin son 2 meses, nin é un mes, nin son 3 meses. Será o tempo suficiente para que todos estes trámites administrativos se vayan producindo. Como dixen antes, hai un seguimento de patrimonio e recientemente tivemos unha visita para ver en que situación estaba e cales son as condicións nas que se recolleron as pezas que apareceron no estanque unha vez que se baleirou, e todo está en un estado dentro do orden establecido. Por tanto, podemos seguir debatindo todos os días, pero o aceleramento no procedimento de restauración do parque vai a seguir sendo o mismo. E as obras nin van a trancas nin van a barrancas, van no proceso que lle corresponde, dirixido por os técnicos cualificados e co seguimento de patrimonio da Xunta de Galicia, que un arquitecto visita cada certo tempo e ali se observa por parte deles e se informa se o procedimento vai sendo adecuado ou non. E en canto a quen quere máis ao pasatempo e quen ten máis valor por o patrimonio do Concello de Betanzos, vamos, non sei o que... Supoño que cada un dos representantes desta corporación teñen moito, pero este goberno e cada un dos representantes deste goberno da corporación polo menos o mismo, nada máis. Voceiro de Betanzos Novo ten a palabra. Sí, en efecto, quen ten que velar pola conservación do pasatempo pois non é a prensa, nin a sociedade civil. Quen ten que velar pola conservación do pasatempo é o goberno municipal. Foi precisamente o goberno municipal quen non velou, quen non cumpriu as súas obrigas. E por iso, pois tanto os medios de comunicación como a Asociación de Amigos de Pasatempo, como todos os grupos desta corporación, sin ninguna excepción, salvo o que sostén ao goberno, todos os grupos de oposición, evidentemente, lamentamos a deixadez do goberno municipal nesta cuestión. Efectivamente, os proxectos hai que redactalos, efectivamente, os proxectos teñen que ter a autorización de patrimonio e todas as autorizacións que teñan que ter, pero é que levamos 30 anos. Ese proxecto, houbo un anteproxecto ou informe que debería de ter sido xa directamente o proxecto, que se inicia no 2016, levamos 3 anos redactando ese proxecto, e aínda non está rematado, non sei cando rematará.
Logo tampouco vale decir que estamos, é que os tempos son os que son, é que as obras non van a trancas e barrancas, efectivamente non van a trancas e barrancas porque non se iniciaron, nunca foron iniciadas. As obras que se iniciaron son obras de emerxencia, que se quedaron a medias, quedaron nun estado que, hombre, mentras non teñamos un temporal, unha época de chuvias, vamos cara ao verán e ao mellor temos sorte. Pero como nos veñan outra época de chuvias, volverá a pasar os 2 desplomes máis importantes que se teñen producido en moitos anos se produciron durante este mandato, nestes últimos 4 anos. Precisamente nos últimos 2 anos se produciron os desplomes, os destrozos máis graves na parte que queda do Parque Histórico do Pasatempo, porque o 80% do parque está destruído. Pero o que queda, do pouco que nos queda, dese 20% que tiñamos que conservar como ouro en paño, non fixemos absolutamente nada. Logo, non vale de nada lamentarse agora ou decir que sí, que hai que esperar a que fagan os técnicos o proxecto, hai que esperar a autorización de patrimonio, efectivamente, hai que facer todo iso, pero iso xa tiña que estar feito. Esta moción non vai no sentido de vamos a restaurar o pasatempo, porque eso xa o fará a seguinte corporación. Vostedes renunciaron a facelo neste mandato, como nos mandatos anteriores, e será a próxima corporación, sexan vostedes ou sexa quen sexa, quen terá esa responsabilidade. Non vai a eso dirixido esta moción. Esta moción vai dirixido precisamente a que se adopten todas as medidas que resulten necesarias para evitar novos desplomes, para evitar novos destrozos, para evitar novos actos vandálicos, para evitar que a degradación, o deterioro do pasatempo continúe. Hai que evitalo durante estes meses que vamos a estar con un goberno en funcións. Hai que evitalo durante este tempo que vamos a estar tramitando ese proxecto que non se vai a autorizar en 2 semanas, ni se van a acabar de redactar en 2 semanas. Entón, mentras tanto iso non sucede, haberá que tomar algunhas medidas urxentes, sí, urxentes, sin esperar a que nos volva a pasar outra vez outro novo derrumbe ou que volvan a pasar outro novo acto vandálico que siga empeorando a situación do pasatempo, porque se seguimos esperando, pois acabaremos xa sin ter sentido ningún a restauración do pasatempo. Mais nada. Voceiro de Betanzos en Común, voceiro nacionalista. Gracias, señora alcaldesa. Non se trata de competir en nada de quen quere máis, quen non quere máis. É que, por desgraza, os feitos son elocuentes. E o primeiro, vostede, señor voceiro do PSOE, iniciaba a súa intervención dicindo que este era un tema moi bon para facer campaña, pero a renglón seguido xa nos anunciaba que en semana e algo nos iban a anunciar por fin ese proxecto que levan anunciando machaconamente desde 2016 e que non apareceu. Para iso non hai campaña, non? O sea, total, claro, xa caeu o pasatempo, ahora que presa terán, podían esperar esta campaña que non pasaba nada. Parece que tal. A cuestión é que, e vou aos feitos que demostran, tal, vostede sabe, despois de tanto tempo nesta corporación, e saberá no seu próximo destino, que a prioridade última, as prioridades últimas dun goberno se escriben nuns orzamentos. Non teño que explicar eu a estas alturas da película. E o certo é que neste mandato que expira, vostedes aprobaron 2 orzamentos apoiados e negociados con Betanzos Novo e máis con Betanzos en Común, e en ningún deles había partidas de investimento para actuar no pasatempo. O único investimento aprobado polo seu goberno e apoiado por outros grupos neste mandato que expira foron os 280 e pico mil euros, non recordo a cuantía exacta, pero creo que é relevante, máis de 200.000, máis de 250.000, para amañar a pasarela. O sea, para dar acceso a algo que está a caer porque non se inviste en cortarlle o deterioro por parte do goberno, do que vostede fai parte e era concelleiro de obras. Esos son feitos probados e certos, escritos en actas que vostedes aprobaron. Bueno, igual algún ainda non chegou que vamos en novembro, pero bueno, en actas, son feitos certos, 2 orzamentos, 0 investimento. O único que había para o pasatempo era a reserva para contratar o proxecto e o proxecto está a acabar o mandato e non temos o proxecto. O único certo que hai, disposición de fondos
para actuar no pasatempo por parte do Concello de Betanzos, única e exclusivamente chega no treito final do mandato, non direi eu que sea para facer campaña ou non, non direi eu que teña a ver ou non coa presión social desa asociación que vostede denosta e demais colectivos e demais persoas a título individual, co remanente decreto do ano 18, a comezos deste ano. É cando o Concello de Betanzos dispón cartos para investir no pasatempo. Até esa data, o único que había era os 600 e pico mil, tampouco recordo a contía exacta, que se puxeron na Deputación, da área de patrimonio da Deputación, para intervir no pasatempo. Desde marzo do ano pasado, para as actuacións, e que vostedes solicitaron firmar o convenio aínda a finais do pasado ano, creo que por outubro, falo de memoria, é relevante a data, quero dicir, se tomaron 8 meses en pedir a pasta que a Diputación aprobara a principios do ano pasado. Esos son feitos certos que están aí nos papéis. Eu creo que iso demostra unha prioridade, unha preocupación ou unha despreocupación e a última das prioridades, porque para outras cousas vostedes andaron moito máis rápidos e nos sobran os exemplos. Levábanlles máis idea. Porque unha cousa é ter que agardar por unha autorización de patrimonio ou de quen for, pero outra cousa non ter os deberes feitos para que en canto chega, empezar. E iso, inda que mañán chegar a autorización de patrimonio para actuar no pasatempo, non se pode facer porque vostedes non fixeron os deberes. E iso, insisto, é un feito certo que está nos seus papeles. Despois, que opinamos sobre a información que dá a Asociación de Amigos do Pasatempo que non lles gusta ou que dá non sei quen. Mire, son os datos que temos porque nós trouxemos unha moción pedindo que nos deran cronogramas e documentación oficial para saber como estaba o tema do pasatempo e resulta que este último pleno ordinario da legislatura ainda na temos. É outro feito certo. Entón temos que opinar co que temos. Mellor ou peor? Pois coas entendederas de cada un. Até aí podíamos chegar. Que coincidimos ou non coincidimos, que lle gusta ou non lle gustan as nosas apreciacións, ese é o problema, sinceramente. Pero os feitos certos son eses. Entón, a cuestión é esa. Pois non, desde o noso punto de vista, a vostedes a situación do pasatempo, non sei por qué, esa parte que non entendemos, non lles preocupa. Non lles move a urxencia que o asunto merece. E nós entendemos que calquera concello deste país e de calquera outro país movería Roma con Santiago para facer o imposible para buscar unha solución a esta cuestión. E é o que votamos en falta, e o que lamentamos, e o que esperamos corrixir. Mais nada, señora alcaldesa, moitas gracias. Voceiro popular? Non. Voceiro do grupo de goberno. Ten a palabra. Repetir os mesmos argumentos unha e outra vez. A verdade que é cansino porque é a mesma historia de contado unha e outra vez. A restauración deste complexo require de dotacións económicas máis grandes das que poida aportar o Concello de Betanzos. Creo que iso sabemos todos, que nos orzamentos era retrotraerse. Creo que é un pouco volver a empezar con este asunto. A preocupación deste Concello, deste Goberno, é recuperar o pasatempo como poida ter calqueira dos que estamos aquí presentes. Precisamente, unha das motivacións era recabar fondos, recabar dotación económica para poder aportar a esta rehabilitación. E iso foi unha das primeiras labores que se plantexou con a Deputación da Coruña. E logo, redactar todos os documentos que, por moito que nos queiramos, non van a máis aceleración da que poidamos querer, porque require de moitas probas e de traballos de campo e de moitas analíticas. Entón, os tempos son os que son. O feito de que chegue agora nin é por cuestión electoral nin deixa de selo. Será entregado no momento en que o equipo redactor o remate, porque coincide agora, pero nada máis. E en canto este o proxecto, seguirá os cauces ordinarios en canto a súa tramitación de autorizacións para poder sacar a licitación a execución da obra. Esos son os tempos que todos quixéramos que os acontecementos que ocurriron ali que non pasaran. Bueno, evidentemente. Que tampouco estaban nas previsións, porque os técnicos, cando analizaron a situación do pasatempo, precisamente en esos lugares onde se produxeron os derrubos, especialmente o primeiro, en ningún momento había unha previsión de que aquela fora unha zona de risco. Logo, cando
Si observaron como estaba feito os muros de mampostería, veuse que sí, que tiña un problema de humedades e de unha mampostería pobre, e que eso poderas haber producido estando incluso restaurando no pasatempo, porque tampouco hai moitos métodos para verificar a situación interior desos muros. E en canto pasou o segundo suceso, que tampouco a motivación que se justificou aquí en canto a baixada do nivel das augas en base a non sei que opinións externas tamén, estaba verificada por os técnicos que estaban xestionando as obras. Por tanto, foi un derrubo que se podría haber producido porque non había moitas outras fórmulas para acometer ali ningunha acción, dado que había que baixar precisamente o nivel da auga. E agora hai que retirar os lodos e hai que ver como se retiran, e precisamente en eso se está traballando para que o autorice tamén Patrimonio e telo xa os estanques no mellor estado de limpeza para, en canto teñamos o proxecto, poder sacar a licitación e a contratación ás obras. Por tanto, preocupación a mesma que todos, nin menos, a mesma que todos. Que os tempos se alongan, sí, porque os procedementos son así de prolongados. De todas maneiras, a preocupación, como é a mesma, a moción votarémola favorablemente, pero medidas de emerxencia, máis que a maneira que se está a actuar, tampouco vai haber ningunha outra, porque na última visita que fixo o Patrimonio, fixo unha observación de como estaba toda a situación, iba a facer un informe e consideraba que a situación actual é adecuada en espera de que se entregue o Patrimonio para proceder á súa xa contratación por parte dunha empresa cualificada en restauración. Por tanto, tampouco hai moito máis que decir. Bueno, pois entendo que se aproba por unanimidade esta moción. Señor secretario, punto seguinte.